está saliendo el sol. Quen era para a xente ese cornello? Quen sabe o que era? E iso que era un veneno puro. Puxeronlle el oro negro, porque era tan caro. Direcciones de compradores de cornezuelo en Estados Unidos. These will be injected and infect the rye. Tiña medo. Eu tiña 18 anos. Férvese e entón despois ponse a serenar como a 5 minutos ou así. Que a muller que tomaba o corpus ou paría ou morría. E o meu fillo, dime ti vindiche droga cando eres moza.